boa tarde. Máis da metade dos nomes de lugar que existen na Península Ibérica está localizada no que hoxe Galiza, no norte de Portugal e nas provincias españolas de Oviedo, Zamora e León. Ou seja, na antiga Galaequia, a que foi o xerme do reino galego medieval, e despois, co pasado tempo, do tamén condado portugalense e tamén o pasado tempo do futuro Portugal. Iso dá idea de como os nosos antepasados quixeron humanizar a terra e quixeron humanizar a paisaxe, os cultivos, as pontes, os camiños, dándolle nome a todo aquilo que era diferencial para eles. De aí que teñamos esa cantidade inxente de nomes de lugar ou topónimos que non se sabe a día de hoxe cantos hai, mas sabemos que, como digo, os estudiosos, os expertos, máis da metade, como dixen antes, dos nomes de lugar están localizados aquí na Galiza e nas partes que dixen antes tamén destas. Por tanto, os nomes de lugar teñen detrás de si unha historia moi bella, algúns deles, moitos deles son prerromanos, outros son latinos, outros son xermánicos, son suevos, outros son de outras proveniencias, mas teñen tamén a capacidade de nos informaren de como era a vida dos nosos antepasados hai séculos ou hai unhas dúcias de anos. Se alguén, por exemplo, pensa en topónimos que hai aquí na Coruña como Mazaído, nun lugar en que hoxe non hai mazás, pois pode pensar que en tempos houve aí unha produción de mazás polo menos poderosa para ter ese topónimo. Se alguén pensa, por exemplo, en topónimos como San Cristóbal das Viñas ou Viña Nova, Viña Bella, Agra da Viña, localizadas tamén en San Cristóbal das Viñas, dá para pensar que en tempos houve aí unha produción de viño que non debeu ser desimportante a termos en conta os datos que hai de época anterior. De todos estes topónimos que temos aquí na nosa nación, moitos deles están asociados a lugares pequenos, a lugares de población pequenos, a casais ou a terreos pequenos, e son os chamados microtopónimos. E dentro deses, os máis esquecidos, tal vez, os máis preteridos, os que xa non aparecen na documentación, son aqueles que fan referencia, moitos deles, a accidentes da costa, aqueles que están localizados no litoral. Para nos falar de todos eses topónimos, en particular, por lo menos buscantes, ¿no? Para nos falar deses topónimos que fan referencia a esas vivencias dos nosos antepasados, a esas experiencias humanas, a como humanizados tamén a terra e o litoral, temos connosco Iván Méndez López, licenciado en Filoloxía Galega pola Universidade da Coruña, que nos vai ilustrar sobre eses nomes de lugar no litoral da Coruña. Moitos deles, como dixen antes, pois xa soterrados debaixo de cemento, debaixo de rúas, debaixo de outras barbaries urbanísticas, mas que aínda se poden lembrar ou que aínda se poden, polo menos, recuperar. Por tanto, para nós unha honra termos aquí Iván para nos ilustrar sobre estas cuestións, porque nesta casa sempre concedemos moita importancia aos topónimos, porque entendemos que son elementos que nos diferencian como galegas e como galegos face a outras nacionalidades que hai no mundo por ese carácter que tivemos nos antepasados de humanizar a paisaxe e a terra. Por iso, entón, Iván, a vontade, obrigado pola vosa, non sin antes, pola vosa presenza. Teño que botar dous avisos, mas darei un canto a Cabe Iván para manter a tensión na atención. Ben, a vontade. Ben, moitas grazas a todo por vir. A mí unha inmensa honra máis que me presente que foi profesor meu na carreira, tamén que me dirixiu durante o doutoramento. Eu son, moitos de vos non coñecedes, anda por aí tamén meu irmán, anda aí compañeros meus de traballo. Son Iván Méndez, son técnico de normalización do Concello da Coruña. Como saberedes, e creo que está Xulia aí que me pode colaborar a normalización na Coruña, pois é un traballo que está, non sei como dicirlo, que xa está feito, non? Casi podríamos dicir que xa está feito, non? Creo que todos concordaréis comigo que está perfecta a normalización na Coruña, non? Ben, como sabedes, un servicio de normalización no que traballo traballamos diferentes áreas, non? Traballamos áreas como asesoramento lingüístico, traballamos como dinamización, traballamos
formación lingüística, tamén deberíamos traballar algo que se chama recuperación toponímica, non? É algo que, por desgraza, por moito traballo que temos no noso día a día, esquecemos de recuperar a toponimia que hai nun concello como a Coruña, non? Como sabedes, durante anos, máis que un debate toponímico, que decir, que sempre se di que houve un debate toponímico na Coruña respecto do que pasou co anterior alcalde que houve na cidade, non? O que realmente houve foi un incumprimento reiterado dunha legislación, non? Un incumprimento reiterado dunha legislación que non só provocou unha polarización social a respecto dunha cuestión como era o topónimo da cidade da Coruña, sino que ao mesmo tempo o que provocou foi que todo un patrimonio que tiñamos na Coruña toponímico que se fose pouco a pouco esmorecendo. Esa polarización, aparte da non recuperación, mientras noutras áreas de Galicia, como Santiago, como Compostela, está avanzando nunha recuperación dos nomes das rúas, na cidade da Coruña o que tivemos foi un esquecemento real da toponimia que vivíamos, non? Un esquecemento incluso de deturpacións e continuacións de deturpacións que a día de hoxe non se recuperaron. Por exemplo, aquí temos aquí ao lado un rego de agua que sigue sendo rego de agua. Creo que tardaremos moitísimo tempo en recuperar iso, non? Non hai traza ninguna de que dentro do Concello se recupere o topónimo antigo que había aquí, non? Falamos de rego de agua, ou falamos de Puerta de Aires tamén, ou falamos de moitos outros topónimos que houve na Coruña que non se recuperaron, ni ten traza de que se vayan a recuperar. Ben, esta polarización de debate, aparte da non recuperación, tamén provocou a creación dunha outra Coruña diferente, non? É dicir, hoxe pensamos que a Coruña é unha cidade distinta, ou por lo menos así se nos di, e así podría chegar a pensarse se temos en conta cuestións como a toponimia, non? Temos unha marina da City, que hoxe xa é unha zona como tal, temos uns rosales, ou los rosales, que tamén é outra zona como tal, temos tamén un Parque Europa, que é unha zona como tal, temos tamén un parque ofimático, que é unha zona como tal, que na súa creación nos anos 90 barreron consigo toda unha riqueza toponímica grandísima, non? Entonces, o que se fixo durante este tempo, o que se fixo con ese debate toponímico, esa polarización da sociedade, foi crear unha nova Coruña, borrando todo o pasado que tivemos, non? E iso tamén contribuiu algo que, como se di aí, nun país como Galicia, con 2-3 millóns de topónimos, como dice José Manuel Santerrey, seguimos cada Coruña, o que temos é iso, temos que buscar os topónimos. É dicir, seguimos a página da Xunta, toponimia.xunta.es, para un concello como Coruña, a realidade que temos é iso, un nome de concello, 5 parroquias que se corresponde unha ao Concello da Coruña e 4 das antigas parroquias do Concello de Oza, que son Bisma, Viñas e máis Oza, e só 54 nomes de lugares. Para unha parroquia como Oza, só temos 2 nomes de lugares toponizados como tal na Xunta, que son o Corvo e a Gramonte. Creo que calquera de los que estamos aquí podría decir de corrido 20 topónimos que pertencen ao Concello, bueno, a la antiga parroquia de Oza, como podría ser os Castros, como podría ser Lazareto, como podría ser Reiteira, pero ben, iso o que nos leva a pensar é que unha cidade como a Coruña é unha cidade pouco galegizada ou pouco galega, porque se estamos, como falamos, un país como é Galicia, de 2-3 millóns, na Coruña se temos 59 topónimos. Constata moito. Por fortuna, creo que tenéis por aí, a Alexandre Bóveda, a selección, levou a cabo un proxecto de recuperación toponímica, ou a toponimia menor da Coruña de diferentes frontes, e unha delas que eu quería falar con você hoxe é a toponimia das pedras que houve, a toponimia do que é a costa da Coruña, non? Un traballo que levou a cabo Xusou Souto, Alexandre Bóveda, tendo en conta a Minuto das Mariñas, na Mariña, recuperouse toda esa toponimia do Concello da Coruña, que é unha toponimia que a día de hoxe sigue sendo vizosa porque a xente sigue utilizando eses nomes,
pero para moitos de nós que vivimos na Coruña, por menos con 40 anos e con moitos máis que todos vos aquí, seguramente que non coñecías moitos destes topónimos que aparecen aí, como son o cerro, a boi, a vaca, estruturas de terra, estruturas de mar. Para mí foi unha total descoberta, non? Pero isto é un pouco do que temos. O ano pasado, Hábitat Social, a través dunha xornada de traballo efectivo e a través deste traballo de Lucho e de Suso Soto, sentou este traballo que recupera alrededor de 200 topónimos da costa da Coruña. Unha toponimia moi bizarra que hai. Está disponible en internet, se buscáis en Google como toponimia da rocha da Pontona da Torre aparece, non? Que quero dicir con isto? Como vedes, dende a costeira ata o dique de abrigo recuperáronse, existen a día de hoxe 200 topónimos. Por favor, ¿dónde dices que se pode atopar? Eu creo que en Google podes atopar. Si buscas por Hábitat Social, toponimia Concello Coruña ou vai aparecer. Tamén creo que ten unha página social, non me lembro como se chama, pero como se quede buscamos de noche a referencia. Ben, pues mira, a maior parte destes topónimos están vivos a día de hoxe. Por exemplo, unha zona como é a Praia de Riazor, que algún de vos aí recoñecedes algún topónimo. Recoñecedes as Escravas, ou Riazor, pero hai moitísimo máis do que nos pensamos. Hai moitos deles que xa non están vivos, outros que existen. Esto pone como a modo de exemplo, non? Hai deles, ao principio, moito que as Escravas que se están poniendo por aquí, pues non tedes a Pedra do Corvo, tedes a Manzadora da Bancadoira, o Caliceiro, a Pedra da Sarda, a Enseada das Conchas, o mesmo Carrallón. Creo que todos poden entrades na praia de Riazor, un pequeno espigón que había, hai cousa de 20 anos que desapareceu, que se chamaba o Carrallón. Tedes tamén aí a Ría, a Pedra da Sarda, o Caramanchón, a Ararán de Caramanchón, a Coiraza, o areal de Conveiros que se chamaba así porque aí estaba realmente o Conveiros antes, non? E se avanzamos para esa zona da Praia do Orzán, tedes todo estes topónimos tamén máis, non? A Socán, a Villana, o Manantial, que non máis lembrará cando éramos pequenos, e íbamos a praia, justo onde está os salesianos, pois hai un pequeno rego que sai dende Monte Alto. Bueno, isto é a modo de exemplo. Toda esta toponimia a día de hoxe ainda existe e ainda está viva. O que pasa é que moitos de nós non a coñecemos. Pero que pasa por outro lado? Por outro lado, dende o dique de Abrigo ante a Praia de Oza, hai un peirao, unha mole de cemento. Unha mole de cemento que dende hai 200, 300 anos está reformándose ano tras ano. E dende eses 200, 300 anos seguramente, se por aquí temos todo isto, é moi posible que por esta zona houvese tamén todo isto. De feito, se vedes por aquí, o que é o porto actual, esta zona por aquí, está chea de tallos, de penedos, de soltas. Non había absolutamente nada máis que iso, máis que o había por outro lado. E é moi posible que toda esta zona tivese a súa denominación. Cal é o problema que temos nós para recuperar todo iso? Que se na outra punta, na outra costa da Coruña ainda está viva, ainda na memoria da xente, dos ciudadanos da Coruña, dos carcereiros, dos marineiros, toda esa zona sigue sendo de uso, porque son zonas que se utilizan para carceres, para vivir de mar, e que houve xente que durante anos traballou aí. Na outra zona, como mínimo, hai 70 anos que desapareceu, que é a zona de San Diego, que foi a última construcción que se fixo a parte da de Oza. Pero, por exemplo, na zona dos Cantós tamén hai 200 anos xa traballou por aí, xa se construiu, xa se fixo un monte de cemento dende hai 200, 300 anos como mínimo. Entón, para recuperarnos toda esa toponimia que hai,
temos que recurrir máis que a fontes orais, que é moi difícil atopar xente que lembre todo o porto da Coruña como era antes. Temos que recorrer a este tipo de fontes, que son mapas antigos, como este mapa que vos poño aquí, que por desgraza non pon ningún topónimo para o porto. Temos que recorrer tamén a derroteiros, que os derroteiros non sei se sabedes, pero son uns pequenos libros que levaban nos barcos para entrar nos portos, que poñan indicacións de como entrar en cada porto. Até aí ben pouco se utilizaban, cada barco tiña os seus propios derroteiros, derroteiros desde os puntos das illas máis pequenas ata penínsulas enteras, non? Que podían comentar no porto da Coruña, comentar no porto de Bilbao. Ben, hai que recorrer tamén a libros e ensaios sobre a pesca de sardiña, como a de Camilo Saavedra, ou hai que recorrer tamén a prensa, porque cando en vez da prensa, pois hai mención a algún naufraxio que houve na Coruña, fai mención a sitios onde concorren naufraxios que tiñan lugar en sitios con denominación. Ben, este, por exemplo, un dos mapas que vou dicir que temos que recurrir, este mapa de 1778 de Juan Patricio, creo recordar. Este tamén é da mesma época de Apodaca, este de Tofiño, este é unha carta da ría de 1915. E estes son, como decía, os libros onde tamén saquei, onde tamén podemos recuperar totalmente, que é un derroteiro como o Bertixe, ou unha memoria sobre a pesca de la sardina de Cornide, do século XVIII. Ben, a partir de todos estes datos, de revisarmos todos estes mapas, revisamos estes libros, poden atopar todo isto dentro do que é o Porto da Coruña, todos estes topónimos. Se vos parece, irei falando un poquinho de cada uno. Creo que está un papel que vos pasaron. Non vou seguir a orde como tal, pero sí que vou ir dando unhas pequenas puntas. Bueno. O primeiro que temos, podría falar incluso un pouco antes, non? Estes días está sendo noticia o que o despexe de Insumisa, non? É curioso o que antes vos comentaba sobre o que pasou co debate topolímico e a creación de novas realidades na Coruña, non? Algo como a Insumisa está en un sitio que se chama, hoxe por hoxe, Naves do Metosidero. O Metosidero, pois, como sabedes, é unha árbore que está, creo que na comisaría da policía, e que a Paco Vázquez lle gustaba moitísimo esa árbore. De feito, non lle gustou que lle puso unha rúa. E esa rúa era onde estaba a comunidade de obras. E, de feito, pois, o proceso para recuperar esa comunidade de obras chamaron Naves do Metosidero. Pero aí, antes de que houvese Naves do Metosidero, estaba o campo de Estrada, e tamén estaba a Enxada dos Pelamios, e tamén estaba a Punta dos Ferreiros. Eses tres topónimos hoxe xa non existen como tais, e desapareceron cambiados por un Naves do Metosidero que queda moito máis pequeno. Entón, podría terse elegido mesmo agora que se quere facer o proxecto aí, pois, calquera outro nome menos Metosidero, calquera deso como a Estrada, como os Ferreiros ou como os Pelamios, pero decidiuse continuar cunha tendencia toponímica de criar novas realidades, non? Ben, e continuo. A punta de Porto de Trade é o que hoxe sería máis ou menos o aparcadoiro que está onde aparca todo o mundo que vai a Mestranza, que está ali o instituto tamén oceanográfico. Exactamente. Pois, ben, unha punta como saberedes é un saínte do mar, un saínte da terra no mar, é un pozo, é un lugar relativamente calmo e profundo con augas tranquilas, non? A punta do Pozo do Frade é un
un topónimo que nos aparece nos mapas do século XVIII, de 1778, fai referencia porque ali, como sabedes, estaba a igrexa de San Francisco, que se levou moitos anos despois o Paso das Pontes, non? Din que se debe, bueno, como estaba a igrexa ali, facía referencia a esa punta, a ese pozo do Frade, a existencia desa igrexa, non? Se vos dá de conta, bueno, vos dá de conta, tirando cara aos pelamios, hai outro pozo, que se chama Pozo dos Estudantes, e di a lenda que ali morreron 4 estudantes no seu momento, que iban nunha barca, non? Que chegan a Coruña. Este Pozo do Frade é curioso porque só nos aparecen neses dos mapas de 1778 e de 1790, creo que mirar, non? Ben, se tiramos para... tiramos isto acá. Onde está hoxe a torre de control marítimo, dando un pouco para o mar, tedes aí uns pequenos aíntes que se chaman os pedridos. Existe certa confusión sobre se chaman os pedridos ou pedrido grande, pedrido pequeno. O que si é certo é que eses pedridos foron sempre un lugar ben perigoso na entrada da Coruña. Moitos barcos hai registrados mogollón de naufragios, perdón por o mogollón, nesa zona. Durante moitos séculos os barcos que entraban na cidade tiñan marcado os pedridos como o lugar máis perigoso de entrada, máis que nada porque todos nas zonas nos días de néboa os barcos habitaban e facían un percorrido pegado a casa, non? Durante séculos houve intentos por intentar marcar eses pedridos e non houve forma. Iso non se superou ata a construcción do dique de Abreu, que foi cando os barcos tiveron que bordear toda a costa para poder entrar. E foi cando como se superou a forma de que os barcos non acabasen afundindo cos pedridos, non? Un pedrido, como sabedes, é un topónimo bastante recorrente en toda a geografía galega, incluso temos os pedridos en Carbone, a Ponte dos Pedridos, e a súa orixe, pois está, significa máis ou menos unha abundancia de pedras, non? Como son as que hai aquí. Se vos fixades hoxe ali, ainda que os pedridos son baixos, vedes que rompen moito as ondas, non? E ainda siguen vivos, o que pasa que xa non teñen a importancia que tiñan antes, porque precisaron de ter importancia con choques cos barcos, non? Ben, ao lado dos pedridos hai outro baixo, que é o baixo Merlón, ou o baixo Bourón, aparece das dúas formas, non? Merlón aparece nos textos máis antigos, en cambio, cando máis avanzamos no tempo, comeza a aparecer a forma Bourón. Merlón ou Merloncine tamén. Tanto o nome de Merlón é moi común na costa galega denominar os nomes de lugares pola abundancia que hai de pesca, por exemplo, non? Se ides pola zona de San Roque, pois tedes unha punta misillosa, e se ides por a zona de San Roque tamén tedes unha percebeira, se ides por outras zonas tedes rabaleiras ou robaleiras. Neste caso, o merlón é un tipo de peixe que tamén se coñece como pinzo. Entón, nesta zona está registrado como unha zona de pesca abundante, tanto de merlós como de sardina ou de xarda, non? Supoñemos que este baixo fai referencia a este tipo de pesca, non? Ben, xusto onde está o hospital militar, no seu momento, necesita ser o nome de punta do hospital. Tamén antes do hospital militar estivo aí o hospital real, pero nos textos máis antigos, incluso nos mapas máis antigos, aparece como o cabo da tripa. E non é porque botasen as tripas por aí, que podría pensar, non? Creo que Ríos Panice, creo que no texto sobre a flora e a fauna mariña, denomina na zona de Mena a tripa, é o tipo de miñoca mariña que se utiliza para a pesca. Son como unha especie de miñocas que se ides pola praia vedes un buratiño como unha especie de un xeito de area ao seu lado, eso é que é unha tripa. Sería posible que neste lugar houvese tripas, e aparte porque a denominación coincide co que había en Mera, porque nesta zona
ainda que hoxe non a vedes en perspectiva, aquilo antes era como unha especie de playa, con moitísima area que quedaba nas mareas baixas con area, non? Entonces é posible que este Cabo da Tripa faga referencia a que na zona houvese este vernis. Bueno, a Junta Hospital, pois bueno, a Junta Hospital aparece máis reto menos achegamos no tempo, xa é como aparece denominada. Ao lado da Junta Hospital, como sabedes, está a Igrexa do Espírito Santo. E hai tamén outro saínte dentro fora da muralla que se coñecía como a Punta do Espírito Santo porque estaba ali a capela. Esta capela do Espírito Santo desapareceu cando se construiu o Hospital Militar, cando se reformou en 1850, e foi cando deixou de utilizarse este nome de lugar. Ben, a illa de Santo Antón creo que todos o coñecemos, non? Unha illa que dentro do século XV, diz que no século XV, cando se construiu o Castelo de Santo Antón, había ali unha capela, non? Que en principio estaba dedicada a Santo Antón e que funcionaba moitas veces como lazareto. É dicir, a xente que chegaba con coa lepra, antes de que pasase para a Coruña, pois pasaba unha temporada no lazareto da illa de Santo Antón. E ali, cando se construiu o castelo, se mantivo a capela ata o século XVII. Con todo, cando se empezou a construir o castelo, creo que foi Carlos I, cando marchou para casar a Alemanha, creo, en 1520, ordenou, ao ver que as defensas da cidade eran bastante malas, ordenou que se tiña que construir un castelo defensivo, non? En os textos que hai escritos en que ordena esta construcción de castelo, menciona que debe construirse unha defensa na Pena Grande, na que na Coruña se chama Pena Grande, e era como se chamaba anteriormente a illa onde está ubicado Santo Antón. É curioso, non? Porque o castelo tivo tanta importancia durante este tempo que borrou este topónimo, e hoxe ninguén, incluso nos textos posteriores, ninguén se refería a illa de Santo Antón como a illa da Pena Grande. Pero sí que no século XV, cando se empeza a construir, no século XVI, cando se empeza a construir o Castelo de Santo Antón, sí que se refiren a ela como a Pena Grande. E é curioso que ao seu lado este a Pedra Nova. A Pedra Nova é un pequeno saínte que está aos 50 metros do Castelo de Santo Antón, que hoxe se conoce como Gancho, pero nesa época, na época en que se construiu o Castelo de Santo Antón, chamábase Pedra Nova. Canto o Gancho, que foi como se empezou a denominar despois, hai varias hipótesis sobre o nome do Gancho, non? Unha delas di que se pode referir a que sería arte de pesca que se utilizase ali, para pescar polos, por exemplo, a arte de pesca que se utiliza, ou sería un lugar onde enganchaban artes de pesca. É dicir, en toda a xeografía costeira hai moitos baixos que reciben o nome do arte de pesca que queda ali varada, ou enganchada, ou que hai que ter cuidado, non? Mesmo na Coruña temos unha papa chumbadas, ou temos unha papa timóns, que son dous baixos que, como o seu nome indica, pois, ou quedaban os timos ali enganchados, ou quedaban as chumbadas ali enganchadas. No Gancho hai registros de diferentes naufragios. Fai pensar que esta denominación fai referencia a isto, non? A que barcos acaban enganchándose con ela, e por iso o seu nome. Ben, Galeón é outro pequeno topónimo, que é unha roca pequeña que está situada en dirección do Castelo de Santo Antón até o que é o límite de Abrigo, non? Ben, só aparece unha vez con esa denominación e despois aparece marcada nos planos que nunca fan referencia ao seu nome. Ese galeón é unha hipótese, pero tamén pode facer referencia a que no seu momento houve ali un galeón somersivo. De feito, prospeccións que se fixeron no século XX encontraron por esa zona restos de galeón. Non sei se están na Armada Invencible, non? Pode facer referencia, pero, bueno, é unha hipótese, non? E este é un dos topónimos máis curiosos que eu atoquei. Entre o Castelo de Santo Antón e o Cabo da Tripa hai unhas penas
que agora pois non se ven porque están por riba aí o paseo marítimo, non? Durante un tempo se chamou Penas de San Miguel porque están diante do que é a porta de San Miguel, a porta das murallas de San Miguel da Coruña. Pero nos anos 20 chamábase como os carreiros. Un carreiro, en termos marítimos, é a zona que queda entre unha illa e a costa, e que en certos momentos pode ser transitable. Se ides a outra punta da cidade, onde está as illas do Monte de San Pedro, as tres illas que son Vendaval, a Illa do Pé, as tres illas e máis o Aguión, entre elas, na baixamar, ás veces que saen a flote moitísimas pedras e pode chegar dende costa ata as illas andando. E esa zona chamase os carreiros tamén. Ben, pois na zona do Castro de San Antón e a costa quedaba esa zona transitable con bastante roca. Pero o máis curioso de todo é que esa mesma zona, en mapas antigos, coñecíase como Illa de Santa Mariña ou a Mariña. E é curioso que se chame así unha zona na Coruña que queda cerca do que é a Mariña de hoxe. Para mí faime por menos que pensar que sempre se dixo, bueno, no franquismo intentaron vendernos a idea de que esa zona se chama Mariña para homenaxear a Mariña española, e antes se decía que a Mariña respondía a unha especie de topónimo facendo referencia aos paseos que hai en toda Inglaterra cerca do mar, que tamén se chaman Marina, así en inglés, non? Pero, habendo unha Mariña como había, esa zona chamándose a Mariña, pode deberse incluso, porque as primeiras fontes que temos da Mariña son escuras, que a zona se coñecese como a Mariña, toda esa zona, por nome desta illa. Podería ser, eu polo menos non encontrei algo que diga o contrario. De feito, cando se di a Mariña é a finais do século XIX, cando se pode chamar a Mariña nunca, polo menos é curioso que xa existise antes unha illa no medio da Mariña que se chamase a Mariña. Outra cousa é que poda ter ou non orixe aí. Ben, no Parrote metemos unha porta que chega ao mar que se chama Porta do Cravo. Hai dúas portas, está a Porta do Parrote ou da Cruz e a outra porta que está máis pegada cara ao Castelo de Santo Antón que se chama a Porta do Cravo. Se ides cara ela, na Porta da Cruz, chamase a Porta da Cruz porque ten unha fermosa cruz, e a Porta do Cravo día lenta que se chamaba así porque a cruz que coroaba a porta caera. Entonces o que é a base máis o capitel tiene forma de cravo. É así o que di a lenda, non? Pero, bueno, eu dou registro dela. Outra orixe, por menos non ninguén explicou de por que se debe ao nome da cruz ou non a topei, non? O Parrote xa coñecedes, non? Había ali unha praia, de feito o Parrote máis ou menos a orixe case da Coruña, non? A partir de aí onde a cidade bella empezou a medrar, non? E utilizouse moito o Parrote como centro do que era a cidade bella, como para entrar, como para sair. Este tamén é outro topónimo curioso. Hai cousa dos meses apareceu un resto da muralla cando estaban modificando ali un bar, todo o mundo se sorprendeu, pero se estuvimos conservando o topónimo de Muralla Caída, saberíamos que aí tiña que haber unha muralla. Ben, o topónimo Muralla Caída deixouse utilizar alrededor de 1907 e 1908, cando se empezou a construir todo o que é a fachada do Parrote, do que se coñece como Parrote, cando se construíron os fachaleiros, cando se construíron todo o que esa fachada, ese paseo, pero durante máis ou menos un século e medio, ali as antigas murallas da cidade estaban derruídas. E, de feito, nos anos 1850, o arquitecto municipal escribe unha carta dicíndolle ao Ministerio da Guerra, que era quen era responsable das murallas da cidade, que se ian caer as murallas. E o que fixo o Ministerio da Guerra, que foi o máis racional que podía facer, foi tiralas. Pero a xente xa utilizaba aquelas murallas como zona de lecer. De feito, había unha praia ali. Unha praia que durante os bandos municipais onde se permitía
onde se decía como se tiña que bañar a xente, onde se podía bañar, se refería a zona como Muralla Caída. A praia da Muralla Caída aparece desde 1830 hasta 1920 como topónimo, que se deixou de utilizar. Ben, estes son outros dos topónimos que son ben curiosos. Os cantóns existen na Coruña desde os anos 1500. Hai referencias a eles, non? Hai referencias ao cantón, ou ao cantón grande ou ao cantón pequeno, pero dende esa época tamén empeza a funcionar os topónimos que deron nome durante séculos, que foron o Cantón da Leña e o Cantón da Sardiña. E chamábanse así porque un deles utilizaba para a descarga da leña e a venda da leña, e outro para a descarga da sardiña e a venda da sardiña. O que pasou con eles é que no século XVIII, cando se comeza a construir o que é a cidade que agora conhecemos, a fachada marítima, cando se empeza a construir a Casa Paredes, o consulado, onde cando empezan a sentarse os comerciantes como o Agar, ou a Casa de Agar que lle dá nome a Rúa do Agar, pensaron a queixarse os comerciantes que viven ali de que o cheiro da sardiña era bastante noxento. E como unha zona de renombre, de postín, e co valor que tiñan as casas naquele momento, non se podía permitir que estivera xente vendendo sardiña ali, e chirando a sardiña. Entón, no século XIX, final do XVIII, hai unha ordenanza do Concello da Coruña que proíbe a venda da sardiña no Cantón da Sardiña, a parte pono así. Manda xente que vendía sardiña a zonas como Santa Lucía ou para plazas de dentro da cidade. En ese momento, cando empeza a cambiarse e a instaurarse os topónimos que se conocemos, como Cantón Grande, Cantón Pequeño, Cantón de Alci, Cantón de Pavier, que foron variando. Pero durante moito tempo a xente seguiu vendendo sardiña. De feito, houve varias ordenanzas do Concello que instaban a xente a abandonar ali a venda de sardiña, non? Algo que non se conseguiu porque a final do XIX ainda seguían dicindo que a xente non podía vender sardiña no Cantón da Sardiña, non? Con todo, ao final conseguiron matar a xente dali, e co tempo estes dous topónimos, o de Cantón da Leña e o Cantón da Sardiña, acabaron por perderse por o Cantón Grande e o Cantón Pequeno. Ben, este outro, o Forte de Malvesín, Pararte de San Marcos, a Torre da Baixo e a Batería de Salvas, fan referente ao mesmo topónimo. O que é o Fronte de Terra, que hoxe é a rúa Juana de Vega, non? Era a antiga muralla da cidade. E a antiga muralla da cidade, pola zona da praia, tiña unha torre que era a Torre da Riba, e pola zona da Baixo, tiña a Torre da Baixo, non? Na época medieval, según Belier e Gosens, naquela época estaba situado o Forte de Malvesín, que aparece escrito como Malvesín, Malvecín, Malveciño, Malvecino. Realmente hai tanta variedade de nomes que non sabemos ainda a que se debe ese nome, non? Tamén se chamou durante unha época o Parate de San Marcos, que no século XIX coñecíase como Batería de Salvas, porque nese lugar, na muralla, era onde se facían as salvas para recibir visitantes ilustres. De feito, nese momento en que a xente comeza a instaurarse a queixarse do cheiro das sardiñas, tamén se empezaban a queixar do ruido que facía a Batería de Salvas, non? A Batería de Salvas desaparece no século XIX, no século XIX, e foi uns terrenos que primeiro foron cedidos para o Concello, logo o Concello cedeu nos outra vez para o Ministerio, e onde foi onde se construiu tanto a Rosaleda como que é o goberno, a delegación do goberno que está aquí, non? E ese Forte de Malvesín estaba sentado nunha punta, en unha pena que se chamaba da Rabariza, que como entenderé, será porque había rabalizas para a pena, non? A punta da Rabariza é un topónimo que xa documentamos no século XVII, nos mapas do século XVIII, con bastante frecuencia. Xusto diante, se miramos o mapa, encontramos unha pequena illa que tamén se coñecía como Illa da Rabaliza ou Illa tamén de Malvesín, non? Xusto ao pé da punta da Rabaliza, no Forte de Malvesín, había un porto piollo, un porto pequechiño que se utilizaba para unhas artes de pesca menores que nunca había noutro sitio. O curioso deste nome é que o mesmo Porto de Malpica durante moito tempo tamén se coñeceu como Porto Piollo. E creo que tamén en Cádiz
Hai un pequeno porto tamén que se chama Porto Piollo. Ben, este Porto Piollo desapareceu tamén coa construcción do que é a Rosaleda e a lotería, bueno, o goberno, a delegación do goberno. Tamén foi motivo de traspasos entre o Concello e o goberno, non? Seguindo a dirección, esa dirección, pues, Garás, creo que foi un barrio que creo que o nome seguiu durante bastante tempo na memoria colectiva da Coruña, non? Pero un topónimo que se documenta dentro do século XV. Creo que fai referencia, por lo menos, ao que escoitei ou ao que vin eu en bastante sitios, foi que facía referencia que era un porto abrigado, non? Que vendo o francés medieval, tamén daría despois posteriormente Garaxe, pero que tamén en termos náuticos dice os lugares que quedan ao abrigo, non? Onde os barcos poden quedar ao abrigo de temporais ou de outro tipo de inclemencias do mar, non? O topónimo de Garás desapareceu como tal cando en 1892, creo lembrar, o Concello da Coruña quero dar a Lina de Rivas por todos os seus traballos ao frente do Ministerio de Fomento para traer o tren a Madrid a Coruña, outro tipo de obras que se fixeron na Coruña, non? A partir dese momento, o barrio de Garás, ou o camiño de Garás, que era como se conhecía a zona, pasa a chamarse Lina de Rivas, cando se construe o porto, recibe o nome de Lina de Rivas, non? De todas formas, na memoria colectiva da Coruña seguiu funcionando moito o nome de Garás, sobre todo porque ata os anos 20 esa zona estaba poboada por bastantes hortas que se conocía como hortas de Garás, non? Nese momento se empeza a construir toda a plaza de Vico o segundo ensanche e cando se empeza a poner nomes de esas hortas e comeza a desaparecer a memoria do porto de Garás. Tamén había aí unha braña, que é a braña de Garás, que desapareceu tamén nese momento cando se construye a plaza de Vico. Ben, o barrio de Santa Lucía tamén o coñecedes, supoño, tamén un dos barrios que máis se documenta fora das murallas da Coruña, se documenta desde o século XIV, non? Porque aí había unha leprosería que funcionaba xunto coa illa de Santa Lucía. Pasaba unha temporada en Santo Antón e logo se mandaban a leprosería de Santa Lucía. Tamén tiña unha punta que daba ao mar, e creo que a capela de Santa Lucía desapareceu nos anos 30, nos anos 20 do século XX, non? E se convertiu en San Pedro de Mezonzo e levaron a de Santa Lucía para Sí, pero San Pedro de Mezonzo está un pouco máis longe do que... Sí, pero esa capela, sí. A que estaba situada ao principio de la Torre, foi a que foi a Rúa do Monte como San Pedro de Mezonzo. Sí. A parroquia tamén foi coñecida como San Xurxo de Fora, pero bueno, despois disso tamén podemos falar algo. Ben, continuando, este tamén é un dos topónimos super curiosos que temos na Coruña soterrados, que levou consigo moita da historia que tiñamos na Coruña. Sempre se fala que na Coruña houve moi pouca presencia de xudeus, pero a que houve debeu ser cando menos importante, non? Temos na cidade de Veña Rúa sinagoga, sempre se falou tamén de que a Rúa da Estrela podería provir de que había un templo de xudeus e que como tiñan unha estrela de David na porta, pois ten ese nome, iso é algo que se di. E tamén, non sei se sabedes, pero unha das biblias máis importantes medievais que se fixeron medievais polas ilustracións e polos textos está fita na Coruña, que é a Biblia Quénico, que é de 1479, non? O que nos pode dicir que polo menos na Coruña debe haber unha certa comunidade importante de xudeus. Tal é así que tiña a súa propia illa, chamaba Illa dos Xudeus, porque ali porque en 1869, cando se falla a fábrica de Salazón, descubrimos ali 3 tumbas de xudeus que hoxe están en Madrid, non? E durante moito tempo os xudeus utilizaban esa illa para os seus enterramentos, que foron expulsados de España nese momento. Esa illa tamén funcionou como cemiterio de ingleses e de holandeses cando eran protestantes e non se podían enterrar en cementerios cristianos,
pois tamén hai tumbas de ingleses e de holandeses, e todo o campo alrededor tamén se chamou campo dos xudeus ou campo dos ingleses. E como vedes tamén houve un rego que nacía en Bioño, que baixaba por Nelle, por Outeiro, pola Falperra, pola travesía do monte, ante Castañeira, hacia a Poza, que recibiu o nome do rego dos xudeus. Tamén se chamaba o regacho, non? Como vedes, todo isto, estes tres nomes, hoxe están completamente desaparecidas, máis que nada porque a Illa dos Xudeus desapareceu como mínimo de 150 anos, non? De feito, hai unha cousa curiosa, cando chegaron os reis para inaugurar a liña de tren Coruña-Madrid, pode dicirse que a Coruña tivo o seu propio volcán, non? Porque na Illa dos Xudeus fixen un espectáculo pirotécnico que se vendía así, o volcán dos xudíos. Desapareceu por completo. Bueno, é curioso ver como anunciaban e as fotos que houve sobre o espectáculo e ver unha illa como se fose un volcán, non? Ben, xusto ao lado da Illa dos Xudeus houve unha cea, un muiño de Maré, na Coruña, unha cea que desapareceu en 1760, 60, 70, cando nesa zona se construe o que son o porto dos correos marítimos que facían habíase dende a península ata as colonias que había ultramar, non? Nese momento, cando se construe esa cea, cando se construe ese porto de diferentes planos, onde na desembocadura do Monelos, a antiga desembocadura, na desembocadura do rego dos Xudeus, había un muiño como que hai hoxe na Cearán. E ese lugar era coñecido como esa cea. Se debía ser bastante importante porque tiña 9 rodas de muiño, non? Que falaba da importancia. De feito, no Catastro de Ensenada tamén fala destas aceas de los Monelos como o límite xeográfico entre o Concello da Coruña e o Concello de Orda, porque nese punto, máis ou menos onde está hoxe a fábrica de tabaco, será onde estaba a antiga desembocadura do Monelos. Cando se fai estes correos marítimos, toda esa zona se transforma, é dicir, faise un recheo de area e cámbiase o río Monelos até a rúa río Monelos actual, que son uns 200 metros, para dar cabida a todo o que necesitaba aquela zona, que eran tinlados de barcos, mesmo depósitos de gasol, bueno, de fuel, de petróleo, as naves para reparar os barcos. Nesa zona, como vedes, tamén había unha laxa, un baixo, que se subía o baixo o nome de baixo de Manera. Ben, poño aí a Palloza como a Palloza porque existe unha confusión bastante grande a respecto deste topónimo nos escritos, non? Sempre parece como pode ser debido ao seseo, porque na Coruña é unha zona sesente, e tamén pode ser porque naquela zona, nos mapas antigos, aparece como un terreo, como unha braña, é dicir, toda a zona que vai dende hoxe a Praza da Palloza até o túnel de Salgado Torres era un esteiro ben grande, cheo de pallos. E por iso, a veces, levan a pensar que é moi posible que aquela zona, máis que haber unha palloza como puido existir, pode haber un terreo moi palloso, con moita palla. E de feito, todos os mapas que se poden ver do século XVII, do século XVIII, falan daquela zona como o que podes ver hoxe unha braña con moitísimo terreo que non se podía cultivar. É unha posible orixe deste topónimo. Ben, esta cubertiña, o cu do porco e o acharizo son tres penas que había o que hoxe é o pellado do oeste, que están moi marcadas nos mapas porque eran perigosas para os barcos, non? A entrada do porto de Garás
como ves, se fai polo Castelo de San Antón, era bastante común que os barcos acabasen tocando con estas tres penas. A Cubertina, pois, é un topónimo que tamén aparece na Coruña noutros que vimos antes para a zona de Riazor. O cu do porco posiblemente se deba a que tivese esa forma. E o achadizo ben pode deberse a que sexa unha pena que se topaba con bastante frecuencia, non? De feito, hai documentados bastantes naufragios con esta pena. E logo hai outros dous pequenas pedras no medio da ría, que son pedra por pedra, no que aparece no mapa de Juan Patricio, e outra de Casa Avicar. Unha avicar, en termos marítimos, significa poñer proa cara a un sitio. É moi posible que neste punto do medio da bahía estivese abicada unha única casa, é dicir, estivese a proa abicada xusto cara a ela. Ben, xusto onde está hoxe o río Monelos, a rúa Río Monelos, estaba a nova desembocadura do río Monelos, e había esta pedra da guía. Durante os anos 80 ainda este topónimo seguía vivo pola zona do que hoxe o Parque Europa, non? De feito, nos primeiros eleccións municipais había un colexio nesta zona, e creo que ti lembras. Sí. Sí, ti lembras aquel kiosco que había onde está, que vamos moitas veces? Sí. Pois eso era A pedra. Ben, é xusto onde está estas casas que están xusto no Parque Europa pegadas á Avenida de Fisterra, que son as de 3-4 casas, non? Estas aparecían como pedra da guía. En moitos sitios tamén aparecía como pedra da águia, e noutros aparece como pedra da anguía. Da anguía podría ser porque o Monelos era un río cheo de anguía. Eu, polo menos, cando era cativo íamos pescar, na época faltábamos a pescar anguías. E ainda hoxe, por moi soterrado que este, se podes ver o documental Esquece Monelos, algo a mí chamoume muitísima atención que ainda hoxe hai anguías que ainda remontan ao río Monelos. Que sexa a orixe, que se chame pedra da guía, ou pedra da anguía, podes deberse ao da pedra da guía a unha deturpación, non? Por descoñecer que a anguía era como se chaman este. Ben, ao lado do que é o Parque Europa estaba o Areal do Esterco. Todos sabemos o que é o Esterco, non? Pero en termos marítimos o Esterco tamén se chama as algas que devolve o mar. Durante moito tempo tamén se chamou o Areal das Canas, a esa zona. Creo que é bastante un topónimo que ainda sigue bastante vivo, e a xente que temos novidade coñecemos tanto. Pois nos mapas antigos aquela zona se conocía como Areal do Esterco. Ben, e xusto despois do Areal das Canas había outra praia pequerechina xusto ao lado do dique do Castelo de San Diego, que nos mapas antigos aparece denominado como Pedro do Monte. Realmente non sabemos a quen se pode deber, pero sería unha pedra ben famosa por aquela zona que tiña unha praia por seu nome, non? E xusto pegado ao Castelo de San Diego había un pequeno salitre que se conocía como Pedra da Gaivota, un nome bastante transparente, como ata creo que algún de vos coñeceredes ou sabíades que había un castelo na Coruña tamén, o Castelo de San Diego, que no seu momento creo que se chamou tamén, tiño por aquí apuntado, Castelo de San Gaspar, porque querían decir que era en honra ao conde Duque de Olivares, pero moi pronto se empezou a chamar Castelo de San Diego, non? Desapareceu nos anos 60, cando se construiu o Porto de San Diego, que é a única referencia que temos ao día de hoxe dele. Pero me lembro con as murallas
todos de ruinas, que al final solamente está. Sí, que de feito logo quixeron facer ali unha fábrica de salazón. Unha fábrica de salazón. Está na rotonda da Avenida do Porto, onde está esa rotonda de entrada ao Porto, de baixo. Sí, un poquinho máis para... Este é un poquinho máis para lá. Está. Ben, pois o Castelo de San Diego creo que se construiu como fortaleza defensiva na Coruña para complementar o que había o Castelo de Santo Antón, porque no Castelo de Santo Antón, cando foi a invasión de Drake a Lida, non? Se demostrou que non era suficiente, non? E construíse toda unha batería defensiva na Coruña, que era tanto a batería de Oza como o Castelo de Santa Cruz e o Castelo de San Diego, non? O Castelo de San Diego comezou a ter pouco uso, sobre todo no século XIX, e no século XX estaba completamente abandonado. Tamén creo que funcionou como cárcere, e funcionou tamén como lazareto, e ao seu lado pois estaba este areal da outra pequena playa, que en algúns sitios aparece como areal de Cela ou areal de Cola, e que tamén daba nome unha pequena playa que estaba ao seu lado, non? Xusto despois estaba unha pequena funa que chamaba Funa Baixa, que tampouco ten moito misterio canto nome, debía ser unha funa pequena. E logo está a Punta Figueiras, ou a Ensalada das Figueiras, ou Figueira, non? Eu atopei nas dúas formas, tanto Figueiras como Figueira, incluso Figueira. Na Punta Figueira foi onde se construíu no seu momento os astaleiros de Bariña. Ali había o puntal, non chamamos o puntal. O puntal está un pouco máis para lá. Existe confusión. A liña se puso na playa de la Fabel. O puntal estaba a esquerda, depois de frente a esquerda do puntal. E atrás do puntal, ali o puntal, cando viñan da Guerra de Cuba, ali facía a cuarentena. E aí había unha ponte que iba polo aire para unía o Castelo de Oza e que iba ao sanatorio de Oza. Cando se construe o que te dixo o lazareto sucio, que diste o puntal, en todas as cartas náuticas, en ese momento, incluso nos planos, chamaban esa zona a Punta Figueiras. E antes había muchos antes de chegar mismo ao que é puntal, había ali abaixo pero había unha cousa de marisco. Había unha pequena playinha que chamábamos o Rincuncho. O Recuncho? O Recuncho. Non sabía. Había unha pequena playa, pero se pero había unha plantilla pequena que chamábamos, que había al lado unha cetaria que Pois en todas as cartas náuticas é curioso, porque o que falamos do puntal, eu tamén non tiña entendido como tal, é dicir, pensaba que o lazareto sucio, que é onde se construiu o Astaleiros de Bariña, tiña ese nome do puntal, non? Pero nas cartas náuticas diferencian a Punta Figueiras do puntal, e quedaba unha enfrente da outra. A Punta Figueiras é onde se construe no seu momento o lazareto sucio, porque dicías ti, que se conectaba co lazareto limpio, que era onde estaba o Castelo de Oza ou a Baía de Oza. E de feito, cando se construe tamén os Astaleiros da Liña, cando se expropia aquela punta, que o lazareto deixou de utilizarse a finais do principio do século XX, pois xusto cando se expropia esa zona para construir Bariña, chamanlle Punta Figueira, ou Punta Figueiras. O seu, naquele entón, deu aquí a playa, era la Lazareto. A playa que estaba ao lado, Se chamaba eu Lazareto. a playa de Lazareto. Estaba o puntal, que o puntal, había nas fotos que me ven moi antigas, había un pasadizo para ir ao tal, que viña a xente de Cuba, que ainda está na referencia en algún libro, de que estuvo ali o pai de Fidel Castro, de volta da guerra de Cuba, que iso había cuarentena, e logo se pasaba para o sanatorio. E atrás de eso, pois había un rincucho, que eran unhas penas asientas, que chegaban casi hasta a vía do tren, pero ali abaixo había ainda unha pouca de area, Sí, no, a playa
A Pena de Lazareto tamén bastante o que non creo que como moitos que estamos aquí. Ben, é curioso que a Pena de Lazareto comezou a chamarse Pena de Lazareto cando se instalou ali o Lazareto, pero antes se chamaba Praia de Oza. Moito antes, porque eso era Oza, é dicir, cando se chamaba Lazareto, de feito Lazareto deixou de utilizarse como tal principios de 20, cando creo que se pasa a ser o sanatorio marítimo, xa non é Lazareto como tal, pero o topónimo Lazareto sigue utilizándose ata agora desaparece a praia, non? Pero o que dicías que eu tamén pensaba que aquela zona era o Puntal, pero en todas as cartas náuticas, en todos os mapas, diferencias entre o Puntal e Filgueiras. E Filgueiras é esta, donde se construe o Lazareto Sucio. E o Puntal estaba xusto enfrente. E como se perdeu o nome de Filgueiras, e se seguiu conservando o Puntal, houve esa confusión entre os. Ellos se tentaron que se chao. Sí, pero por exemplo, é que dicían, en 1700, en 1800, sí que se diferenciaban os dous, estaban vivos os dous nóminos, a Punta Figueiras e a Punta Puntal. Pero claro, a Punta Figueiras desapareceu como tal, ao estar o Lazareto Sucio, mentre o Puntal se seguiu mantendo. Ben, xa falamos do Castelo da Oza, e as subias de abaixo, o único que quería dicir sobre isto é que existe certa confusión. Antes das subias, entre Lazareto, bueno, a Praia de Oza, e as subias, hai, non Casa Blanca, máis aló, nas subias de arriba, que chaman, había ali un campo con moitos árboles e tal e cual, e abaixo había unhas peñas que tiñan un nome, que non me lembraba. Non me lembraba, como se estaba pensando para decirse, non me lembro. E mientras sempre me ir para a playa, porque iba para Santa Cristina. Entón quedaban aí. Quedaban mellor na barra, sería? Na barra, efectivamente, na barra. Na barra. Na barra. E que a barra da pasaxe, eu só teño que sobre as subias, que existe agora unha certa confusión, non? De que as subias, denominadas subias, o que realmente non é as subias. Porque o que realmente as subias agora era antes a pasaxe. Agora chamamos a todo iso as subias, pero no seu momento a pasaxe. Como a ponte da pasaxe está moito máis aló, o que era a pasaxe antiga se relaciona onde está o porto da pasaxe, o porto das subias, xusto onde acaba a praia de Santa Cristina, estaba a pasaxe, que se cargaba unha pasaxe en balsa, non? Pero así todo o mundo denomina esa zona as subias, cando as subias está un pouco antes. As subias da baixa, as subias da arriba. A barra, pois xa te dicías estas penas que están así, pero tamén a barra se coñecía a praia de Santa Cristina, como tal, porque iso realmente é unha barra. Sí, o que pasa que na miña época a barra era eso que había de subir de arriba, en un campo que era un intermitente de la comunidad tal, pero bueno, a comprar a Casa Blanca. Sí, se iba a merendar. Pero eu, como te chamaba, non sei se era barra, non me lembro como se chamaba na miña edad. Vale, despois por último, temos aí o que é a Foz, un pequeno topónimo que desaparece en algúns centros activos, que era a desembocadura do que é a Ría do Burgo, pois se coñecía como tal. Hai outros topónimos que aparecen escritos, como Carneiro, Isla, Lama, Pozo Cerrado, que non temos, ou por menos non atopei en mapas onde estaban situados, atopeinos que facían referencia a que estaban en algún punto, que non están localizadas como tal. Como vedes, fixemos referencia a casi máis topónimos dos que hai no nomenclato da Xunta, e quería falar por último polo que debería empezar, que é a Pena das Ánimas. Creo que... Con Casa Bicana? Casa Bicana. Sí, creo que xa o comentei antes. Abicar significa poñer proa cara a un sitio. Vale. Ben, eu por último quería facer mención o que é a Pena das Ánimas, creo que todos os lectores onde están, non? Sí, realmente hai a Pena das Ánimas serviu como base para construir o que é o dique da Abrigo, non? De feito, o que é a torre de control marítimo está sentada no que é a Pena das Ánimas.
Durante un tempo coñeceuse como Pena do Corvo, sobre todo nos mapas máis antigos, pero é a partir do século XIX que se empeza a coñecer como Pena das Ánimas. A tradición di que se chamou así porque era un lugar onde moita xente morría, non? Entrando no Porto da Coruña. De feito, hai documentados moitísimos cada ano un naufraxio de barcos. De feito, hai algúns como Memphis que foron moi sonados, non? Pero existe outra lenda moito máis curiosa que fala que di que todas as ánimas que morrían no mar de Galicia, en concreto de Coruña, acababan indo a Pena das Ánimas. Unha lenda mariñeira que se coñece non só na zona da Coruña, sino que en outros puntos. Pero por iso deste caso é que a Pena das Ánimas é un pouco o símbolo do que sempre pasou coa Coruña, non? Ese símbolo de que as obras que son necesarias nunca se fan. Agora está de moda, mas además, hai un que se ia construir a conexión por tren co Porto Exterior, non? Unha cousa que se tiña que ter feito hai 15 anos cando se empezou a construir, pero que se vai construir casi 20 anos con retraso, con demora. Na Pena das Ánimas houve voces durante moitísimos anos de que había que facer algo, que había que poñer ou un acampar ou un faro. Durante todo o século XVIII nos xornais avísase de que algo había que poñer ali. De feito, houve unha señora que quixo poñer ali do seu peto diñeiro para construir un faro. Pero chegou o goberno e dixo non, que isto é competencia nosa, non se preocupe que xa facemos nós. Iso é en 1880. De feito, meses despois anunciase que se va a construir ese faro, pero nunca se chega a construir. De feito, construíse como 20 ou 30 anos despois, pero o faro non funcionaba. De feito, seguía vendo naufragios, non? De feito, tamén houve outro proxecto de construir aí unha tremenda, maravillosa e xigante estatua do Cristo do Carmen de 15 metros de altura que funcionase como faro e que tampouco se chegou a construir porque o proxecto se botou cara atrás porque comezou a construir ou pensaban construir aí o dique de Abrigo. Isto foi nos anos 40, pero o dique de Abrigo non acabou hasta os anos 60. É dicir, dende que a señora quiso construir o faro ali até que se acabou a obra do dique de Abrigo pasaron 80 anos. Para que vexades que isto de que acomodas no Porto da Coruña levase facendo toda a vida aquí na Coruña. E bueno, se tedes alguna pregunta que me facer ou queres compartir algo máis como compartites, eu penso que merece un aplauso. Antes de comenzar o coloquio, teño que dar un pequeno aviso, unha pequena serie de avisos para ponderar a inmensa sorte que tendes. Por un lado, estades a estrear cadeiras novas. Na parte de vos, tengo chegaron tarde. Hoxe tenes o privilexio de estrear 3 cadeiras novas nesta casa. Entón, motivo de satisfacción para todas e todos nós. Por outro lado, continuando esas celebracións, tenes aí na mesa este folio cos nomes dos lugares que foi comentando Iván para quen quixera, ou quen puder recoller un, ten aquí esta información recollida en forma de papel. Ao carón do papel ten un libro que só lo pediu a Biblioteca do Congreso de Estados Unidos porque só fican 4 exemplares. As persoas socias poden adquirirlo por 5 euros, que non for socio, por 10. Se queres ser socios tamén tenes aí este libro adecuado para ofrecerles. Despois tamén tendes na saída información sobre por que hai que falar galego en 12 magníficos motivos. Todos eles son importantes, non hai un máis importante que outro, mas algún sí que merecedor dar un aplauso, sobre todo o número 6. Xa o leredes despois así a vontade. E despois tamén tendes na saída información sobre o Sermos do Diario Galego, que é un proxecto que vai sair, que todo sair ben dentro duns meses, no ano 2019, por se estiveres interesadas en suscribirtes ou en colaborar con esa iniciativa. Todo isto hoxe. Non vos quero contar máis
nos próximos días. Entón, agora si, se alguén tiver alguna pregunta ou quixer comentar algo, é o... Tenho unha pregunta. Eu en que o parrote que se chamaba así porque había parras. É unha teoría que teño tamén. Sí, pero non o xa que... Bueno, Coruña é unha cidade que o Concello que tiña muitísimo viño. De feito, creo que no século XV houve tal abundancia de viño na Coruña que se prohibiu a venda de viño de fora en o da Coruña, ou unha ordenanza municipal. A venda de San Cristóbal das Viñas tamén. Pode ser. De todas formas, en moitos textos escritos medievais, o parrote aparece tamén mencionado como perrote. Onte Xurxo Souto falou do parrote de que había unhas parras que era para secar o peixe. Non eran parras de vino, sino eran unhas parras que secaban e que por aí podía vir as cousas. Por lo menos atopei dende sempre. Era un dos topónimos máis antigos que hai na Coruña, porque a parte creceu a partir de aí. Nos tipos medievais, na maior parte dos tipos medievais, aparece como perrote. Pero pode ser un erro de afición, porque realmente non vi en sucesos como tal. A dúvida, realmente... Queda dúvida aí. Queda dúvida aí. Es decir, como moitos dos topónimos, pois, teñen teorías de clase, como Cabo da Frica, non? É unha teoría, non? Que pode ser máis ou menos. Pode ser, tranquilamente. O que pasa é que mentre non atopes algo que te diga que fica en perrote, porque... Mira, quería, aproveitando, se importa, facer unha reivindicación isto que estivemos falando, ou estivestes, de un barrio que desapareceu, que agora lle chaman Elviña. Os podo dicir que ali me criei de neno, ca miña familia, que era o barrio de Lonzas. Agora Lonzas só se lle chama onde está o cuartel da Guardia Civil e enfrente da Policía Nacional, aquel cacho. Si vos dades de conta, porque lle chaman agora a segunda fase. Eso nunca foi Elviña, porque ademais eu conozco a moitos veciños de Elviña da miña generación, eso, foi moitos anos. E o temos comentado, incluso eles. Ali, se vades hacia arriba, pasa a avenida de San Cristóbal, aquela que pasa que fai. E ali, Centro Cívico de Elviña, ali detrás. Centro Cívico de Elviña ou de Elviña, que tamén o teñen alá en San Vicente de Elviña, para entendernos. Eso foi o barrio de Lonzas toda a vida. Os podo comentar, xa, para non liarme, que cando estaba a anterior corporación xa na etapa final do seu mandato, que depois xa perderon as eleccións, era o señor Nogueira, o alcalde. Non era, Nogueira. Negreira. Vale, perdona. No, do PP, era. Si, porque fixe unha petición, porque os podo dicir así de pasada, que fun bastantes anos membro da xunta directiva da Asociación de Veciños daquela zona. Inclubaba o barrio de Lonzas, o Birroque, Martinete, e toda aquela zona, a Cabana, que tamén a Cabana desapareceu tamén. Entonces fixe unha petición, a metí no registro, porque ali era cando nós queríamos facer peticións para o barrio de melloras de cousas, ibas polo registro ali á dereita, así de frente ao axuntamento. Fixe unha petición reivindicando o nombre de toda a vida do barrio de Lonzas. E tuveron o detalle que non o esperaba, que me contestaron unha concellalía, non sei agora mismo que era. Viña na carta, que ainda conservo, punía consultado el nomenclator, efectivamente es el barrio de Lonzas, lo tendremos en cuenta para si más adelante se plantea la recuperación de nombres que prácticamente han desaparecido como barriadas de la ciudad. Eso, a segunda fase del Viña, lle chaman que o barrio de Lonzas, eu recordo, así por encima, que había unhas que non podes, alguén podrá pensar que eran 4 casas ou eso. Había un núcleo importante de cerca de 80 casas.
de unha e dúas plantas son unhas pegadas, e outras non. Entonces, o barrio de chegaba prácticamente, para que vos fagades unha idea, hasta onde está a fonte da Praza Casares Quiroga. A fonte aquela que botaba para arriba. Está a Casa Cuna diante. Tamén por ali estaba... Non, para aquí. Porque depois viña, ali, se vos non vos acordades, unha fábrica de gaseosas que se chamaba San Cristóbal. Ali por onde vai a autovía ahora subterránea. Ali naquela baixada había unha fábrica de gaseosas. De todas formas, eu teño visto en textos antigos como lonzas, aparecía como lonzas. E en outros sitios, lousas. Non, pois, sempre se chamou L-O-N-Z-A-S. Eu sempre o recordo así, Non, xa. Non, bueno, ese en definitiva perdeu as eleccións e xa non tendrían en conta para a recuperación dos nomes, porque igual que desapareceron nomes como o barrio da Ponte da Pedra, que nadie xa habrá xente aquí pola edad que se acordará da granxa agrícola, que era inmensa, que daba o barrio dos Muiños ao outro lado, onde pasaba o río Moneros. Si oíches pois ali, hasta ali chega el Viña agora actualmente, onde está a biblioteca, bueno, de escritor aquel, ali hasta lle chaman el Viña ali tamén, así a entonces o polígono Agradez, que nin está na Greda nin está en Bens. O polígono de Agradez vai de Agreda, sí, que nin está en Bens. no, pero por exemplo, xa para rematar, desapareceu o barrio da Cabana, e vas para a Federada, aquela carretera onde está a Escola de Formación Profesional, ese é o barrio de Someso xa. Pero para aquí, vindo para aquí, a carretera, ese é o barrio da Cabana, que vai a avenida da Universidade para arriba. Ali eran todos terras de labradío, en aqueles tempos. E había casas ali que as tiraron para facer a avenida da Universidade hacia arriba. Entonces, bueno, tuveron un detalle de contestarme dicindo porque tiveron en conta, pero claro, non sabían os reelegidos e xa pasou, pero foi un detalle por a súa parte. Esa agradece, eu reivindico. Porque agora só se chama Lonzas donde está o cuartel. Aquel cacho ali nada máis. Abaixo, que é a avenida Salgado Torres, que pasa por ali pegada, é todo a segunda fase de Viña. Porque o barrio que queda por arriba, que era a carretera antigua de Carballo, iba o trolebús por ali, hacia Carballo, pasando por a Greda e todo hacia lá, ese é o barrio de Marzán. Ainda se vades por ali alguna vez, por curiosidade, hai unha peluquería que pau, peluquería Marzán. Hai aquela que vai a nacer do lado derecho. Era todo a parroquia de San Cristóbal das Viñas. En aquela época englobaba hasta desde o Ventorrillo, a Silva, a Moura, a Fontenova e San José. San José é aquel puebliño que está prácticamente abandonado, sin habitantes antes de chegar á entrada da refinería, do lado esquerdo. Exacto. Bueno, nada máis, era falar dunha reivindicación no seu día do que era o barrio de Lonzas de sempre, que eso non é el Viña. Vale, disculpa, O mesmo alcalde que se mandou a ti a carta con tanta educación. No, viña firmada por unha concellada. A concelleira eran os que querían chamarlle, non sei se conseguirán, esperemos que non, que sempre reivindico ali en Cances, onde nací eu, o conoce, lá arriba, subindo para arriba. Que se chame, pois, Avenida das Eiriñas, ou as Eiriñas, que chamen, pois, calle Rúa Comunero de Castilla. Iba en contra del Serra, de los comuneros. No, pero os nombres populares eran eso. Porque non había ningún rótulo, nin eso, non, era as zonas, concretamente. Bueno, disculpa. Mira, é certo que o que dicías ti de que para os veciños da Gaiteira, os castros, había esa confusión respecto a Puntal. Se chama Punta Figueira, e o Puntal era o que quedaba debaixo do antigo Lazareto. É dicir, os veciños sempre chamamos o Puntal, o decías ti, o Punta Figueira. Depois son dúas preguntas. Unha é,
pescadería, pescaría, peixería, e a segunda, ti falas do río Monero, é dicir, os veciños da zona lle chaman o río Gaiteira. É dicir, o río Gaiteira, a máis é que está moi documentado. O Ponte da Gaiteira aparece, creo que no ano 1400 e pico, non? Entón, é dicir, un río con moitos nomes, realmente, non? Pero aquela zona, é dicir, ese cacho de río é o río Gaiteira, é dicir, nos planos do catastro, perdón, dos correos marítimos, de José, non sei que, non me acordo como se chama o nome, que ven a bifurcación que se fai, aparece como río Gaiteira. Gaiteiro, que é outra cuestión, Gaiteiro ou Gaiteira? Ponte Gaiteira aparece como Ponte Gaiteira. Sí, en cambio aparece río Gaiteiro en moitos sitios. É dicir, que sería... Realmente, o barrio da Creación chamase como Ponte Gaiteira. E cando se puña en castelán, pois Ponte Gaiteiro. É tan simple como iso. De feito, moitas veces que aparece Puente Gaiteira, pero realmente, cando os textos queren castelanizar a zona, se chaman Puente Gaiteiro, porque confunden como puente masculino, pois Gaiteiro. De feito, moitas veces o barrio chamase a Gaiteira, pero Puente Gaiteiro. Hai esa confusión moitas veces, non? Que me decías antes de... o da pescaría. Xa acabo de responder con o da pescaría. Nos textos medievales xa aparece pescaría, sempre. Pescaría porque realmente é onde viven os pescos. É dicir, empeza a chamarse pescadería a partir do século XVI, cando se empeza a traducir o nome. Porque pescaría, ou pesquería en español, non sei se sonaba, pero canto máis miras nos textos, en 1300 ou 1400, cando comeza a medrar a cidade dende a cidade alta cara fora de extramuros, non? Pois, o barrio da xente do mar, ese do mar chamanse pescos, e a pescaría. Agora, que ese topónimo que quedou se traducido así, pois, é outra das relacións que pasou como pasou con o Riego de Auga ou como pasou con a Puerta de Aires, por exemplo, non? A Puerta de Aires, non sei se sabedes que ali vivía as Perezas Mariñas, as Perezas Mariñas, alguén dixo que ali había moito aire e ali era como Puerta de Aires. O barrio que desapareceu, que foi absorbido polo barrio de Flores, foi Ponte da Pedra. Ponte da Pedra era onde estaba a antigua central leiteira. Ali tamén estaba a Braña. Sí, e desapareceu, todo eso desapareceu. Foi desaparecido. É curioso que sempre hai accidentes, cando sai da Coruña, cando chove, os coches acaban espetándose, porque o curso do Monero sigue por arriba, o curso do río, ou a Ponte da Pedra, é a baixada natural da auga. Pasaba Entón, cando chove, sempre acaba inundándose aquela zona, acaba xente en un sitio que estaba a Ponte da Pedra e que estaba unha Braña, que se chama a Braña, non? Toda esa zona, como falaba él, que estaba ali a horta do... antes experimental, non? Todo ese curso, perdeuse unha cantidad de topónimos que non? Seguindo, como dicía, o río da Gaiteira, tiñamos a Cubela, tiñamos Matamar, tiñamos os Muillos, tiñamos o Corvo, Ponte da Pedra, Auga Pedra, a Braña, todos fan referencia a que había auga ali, había cursos fluviais, non? Con a construcción do que vive tanto Viña como Monero, desapareceu todo, non? Todo ese nome, agora chamamos como moito, o que dicía antes sobre Oza. En Oza, que de dos topónimos a Topinha da Xunta, cando se acaba de dicir agora, non damos conta, fala de que en 20, 30 anos, 40 anos, se estaba a vivir de topónimo na Coruña e nos quedaron moi poucas cosas. Onde está Pilar? Bueno, parabéns en primeiro lugar por todo o traballo feito, que é un valor, eu coido que é enorme. E xa que estamos aquí tantos veciños da Coruña, pois é o que propoño, por comezarmos por algo, estamos a metros dese mármore que oficialmente se continúa chamando, que indica, en fin, as armas da Armada Española,
a Avenida de la Marina, iso é a Mariña, claro, a Tiradeira, o que ti explicaches. Entón, claro, aí sería xa reclamado, digo por comezamos por algo. Non ten nada a ver, iso é a marca de unha imposición política que conhecemos ben en tantos outros casos, porque claro que non foi un problema a toponimia de traducción, foi un problema de barbarización, claro, non de encaixar a forza no español, no idioma oficial do Estado, de maneira que podíamos comezar por aquí, con toda a extensión que ten, e además con nome a Mariña, porque claro, o mesmo nomenclátor urbano padece tamén un esquema que non é galego en absoluto. A Agra de Orzán é Agra. Se é unha Agra, non hai por que poñer rúa ou avenida, porque xa é o nome, xa é, se o camiño xa é un camiño, xa é un nome elocuente. Se é unha congostra, é un nome elocuente. Se é unha calquera outra, entón o nomenclátor aquí tiña que ser, claro, hai casos aquí na Coruña que son absolutamente cómicos perto da estación de tren. Bella Avenida, calle Rúa, Bella Avenida, con B, mas ben é fea, non ten nada a ver con beleza, é bella con V, pero que o disparate vai por calle Rúa, Bella Avenida, está moi próxima á esquerda, segundo se vai da estación de tren. Entón, eu propoño iso, aquí é moi doado que compoñamos un escrito para dirixir, claro, está o Concello, e coas asignaturas correspondentes, para, se non hoxe, para calquera outra sesión próxima de que falamos, saber. Despois, teño dúas cuestións, dúas preguntas. Unha é, a respecto do Concello da Coruña, tens algunha información de necesarias correccións previstas, porque, por exemplo, está xa a Praza de Ourense ou a Avenida do Arteixo, en toda a súa rotulación, pero hai outros moitísimos disparates deturpados. Si, no nome, Puente de Eume e Travesía do Ren, barbaridades. Claro, barbaridades. E a segunda cuestión é, os mapas que os que citaches, porque en Madó 1845 e toda a súa exhaustiva relación, que é tan útil, por outro lado, para tantas cuestións de índole económica e sociolóxica en xeral desa época, pero a toponimia está toda barbarizada, está toda xa aqueloutada, absolutamente toda desfigurada. E entón, eses mapas que te citaches, como tenen a... Pois, vou te responder un depende. A ver, por exemplo, na parte do Orzán hai unha pena, que é a pena do Can, nos conhecemos toda a vida como a pena do Can, lembra? En algún mapas aparece como pena do Can e outros como Peña del Perro. Entón, eu creo que naqueles topónimos que eles sabían a traducción, habían producido, non? Traducían. Cando chegaban a Rabaleira, a pena da Rabaleira, ou a illa da Rabaleira, aparece como a Rabaleira porque non, para eles non era transparente, que significaba. O Merlón, por exemplo, claro, non puñan Lubinera, puñan Rabaleira porque non sabía o significado. O Merlón pasa o mesmo, non puñan, non sei como será en castelán, un tinto. Pero naqueles que sí, por exemplo, Pelán, en algunhas cartas aparece como Pelambres. Ou, por exemplo, naqueles que eles creen que poden castellanizar, traducían, noutros, pois non. Entón, noutro sentido, no de Resprecia, eu sei que aquelas rúas que foron aprobadas en 2008, non? 2009, que se han cambiado, que foron aprobadas por o PNU, que se están cambiando, a fecha se cambiou, e van cambiar outros máis. Canto outro máis alá desa aprobación no pleno do ano 2009 para cambiar o que eran desastres toponímicos como Villiz, Lartei, Postal, máis alá diso, sei que por agora non se vai facer. O rego de agua vai seguir chamándose rego de agua. Unha cosa que dixo moito positivo o Concello de Pontevedra foi por nomes antigos
debaixo dos nomes actuais. É difícil hoxe en día que se poida chamar a Pontevedra a porta da Torre de Arriba. Mas en Pontevedra fixeron nos cartaces da Señorítica Urbana fixeron o topónico tradicional coñecido e cando coincide co novo fixeron antigamente chamada Pateiras, rúa tal, antigamente denominada tal. Entón, unha maneira de manter o nome activo na memoria sen por iso deixar de usar o nome máis habitual. En outros casos non sería sumamente fácil porque non hai un rótulo que diga que isto é paseo marítimo, basta con colorín unha indicación, pois paseo marítimo que sexa antigo lugar de música ou a antiga zona de música. De feito, moitas rúas non cambiaron como víamos o Tratado da Fariña, pero, por exemplo, cando sí que se empeza a construir a cidade comercial que falaba cos cantós e tal, Alameda, a rúa Alameda Roxe, pois construíse, de feito, ali fixose un xardín que daba para entrar, non? Pero esa rúa, antes chamábase Rúa das Festas, porque estaban ali as festas. E de feito hai unha demanda dun serinero que se ocupaba dos Álamos, moitísimo problema porque estaban en sombra, como estaba a muralla ali, pois requerían moitos cuidados, o señor demandou que lle limitasen o diñeiro para cuidados, non? E de feito, nesa demanda fala non como na torre de abajo ou a torre de arriba, sino que fala a torre. En todo a demanda que está escrita en castelán, o escribán que fixo a demanda non sabía que se refería coa torre. E punta todo xunto, a torre, a torre, a torre. É dicir, tiveste en todos os equipos que chamaban a torre de abajo, e realmente na populación chamaba a torre de abaixo. É dicir, que pasa? Que na Coruña non cambiaron moito o nome das rúas, pero que sí que dende hai tempo temos esas franjas, esas barreras, eses galeras, eses libros de aguas que eu sei, porque sei, non van cambiar ou non hai intención de cambiar en breve tempo. Sí, varias décadas máis, tipo século... Claro, é dicir, o que decía ao principio, en outras cidades... Porque histórica es, que estamos a falar, non somente se era aí. Se delante muestras... Non, claro. Non se... A lingua é bastante anterior a Guerra Civil. Pero non se discute unha cosa, non se contradice. Claro, tú pensa que, por exemplo, o que é o Parque Santa Margarita, que está máis así, durante moito tempo estaba o Alto dos Muiños. O sea, vemos ali, durante o tempo funcionou como un muiño, unha casa para parrulos, non? E ali un resto de muiños, pero ali había como 4 ou 5 muiños. Estaba o muiño que estaba o Xalín, onde está o planetario, había un muiño en Vista Alegre, que tamén Vista Alegre era unha rúa, pero foi un barrio. Había outro muiño, no muiño na Gramela, na avenida da Gramela, non na Gramela que está moito máis para onde está para o Ágora. E foi algo que se perdeu por completo, non? Ninguén agora di o Alto dos Muiños por aquilo. Pero iso fai a importancia que tiña na Coruña unha cidade onde había moitos recursos fluviais, a importancia de criar muiños de vento para mover o gran. De feito, sempre houve problemas de gran na Coruña e problemas de pan, porque non había muiños para mover suficientes. De feito, na zona da Torre había todo muiños de vento, porque era necesario, pero te digo, iso perdeuse por completo. Ninguén pensa que na Coruña había muiños de vento, porque non hai ninguna pegada como tal, pero chegou a ver como 12 ou 13 en funcionamento ao mesmo tempo, por citarse un caso, non? Ben, eu quero decirte algo que sempre che digo en privado, pero agora vou decir en público, a ver se te avergonza dunha vez, eres capaz de facelo, de que escribas un libro con todas estas cosas. É dicir, claro, eu son das persoas que sempre escoita moi atentamente, porque ademais non te rollo ni nada, pois todo o que vas contando da toponía da cidade. Eu sempre te digo, pon en papel, porque a mí, claro, a tradición oral entre nós está moi ben, e a tradición oral aquí tamén está moi ben, pero eu creo que é moito máis aproveitable que en un día te sentes tranquilamente. Eu se quero, sento contigo, asúdoche a transcribirlo, pero asúdoche, eu presto na saudade para que o fagas, non, en primeiro lugar, non, e a ver se o faz. Logo, en segundo lugar, unha reflexión, non, que a mí ya moi a colación de todos os topónimos que puxeches aí, non, que
bueno, que na actualidade hai 900.000 metros cuadrados en toda esa franxa gañados ao mar. Hai casi 1 kilómetro cuadrado da cidade de Coruña gañado sobre encima deses topónimos. É dicir, todos están desaparecidos físicamente. Recuperalos vai a ser casi imposible por iso, porque a xente moitas veces chama unha cousa que ve, as cousas que non ve non as chama, perdes. Pero bueno, o que sí está claro é que tamén agora mesmo podemos perdelas até incluso físicamente, todo o que é ese bordo litoral, non? A conta de lo que está pasando e as operacións urbanísticas que se queren facer, non? Eu penso que máis que nada, unha das armas que sí que podíamos empregar para non perder físicamente todos eses espazos, todo o que é os peiraos de San Diego, de Batería, de Calvo Sotelo, é poñer encima da mesa todos estes nomes, non? E un pouco facer un frente a respecto de todo o que significou para a Coruña todos os espazos, que eran espazos mariñeiros, espazos da xente popular, espazos que ademais tiñan nomes que viñen a relación, moitas dos casos, pois da xente que vivía aí. Poñías o exemplo dos Sudeus, non? Do barrio dos Sudeus, poñías outros exemplos, non? Eu creo que canto máis fagamos viva esa historia e canto máis recollamos esa historia, menos posibilidades habrá de que veñan desde Madrid e que nos lo quiten definitivamente, que non lo quiten físicamente. Eu creo que por eso fundamental que teñas o libro cantado. Eu creo que tamén se poden recuperar, non só é cuestión de darle, bueno, cando se traza a nova fachada do porto, iso teña que terse por en conta, porque isto é a viva da Coruña, Coruña foi unha cidade mariñeira durante un século, vivimos do mar, houve unha pescaría por algo, e houve unha punta de robaliza por algo, e houve unha Santa Mariña, e houve unha Pena Grande, e houve unha Madeira, e iso debería terse tamén en conta a hora de trazar o novo, máis que facer unha comunidade así. É que realmente ao final a historia da cidade ao que respecta ao bordo litoral é a historia do expolio continuado, porque é o que decías ti, expoliouse a zona do cantón das Sardiñas porque ali cheiraba mal a xente burguesa que iba para esa zona, logo os Sudeus tamén, logo que é a zona a partir de San Diego porque houve o expolio da xente ben e burguesa a principios do século XIX e supuso ademais a anexión de outro concello como foi Oza, é dicir, toda a especulación que houve a conta deses terreos e todas as casas que se foron. Entón, eu son dos que pensa de que hai que parar iso, porque é un expolio continuado desde hai un século e medio e recuperar todos estes nomes é fundamental para coñecermos a nos mesmos e darlo a coñecer. Un século e medio máis, porque xa te digo, a idea do modelo foi en 1700 que desapareceu, e é importantísima persona, como desapareceu Castelo, un ben noso. De feito, nos anos 20, na Coruña, cobrou a idea de facer o dique de Abrigo, non? Foi unha demanda que aparece nos planos dende o século XVIII, que era necesario para que un porto como a Coruña medrase, que houvese un dique de Abrigo, porque aquí tamén petaba o mar, en que fose máis abrigado que na zona do Orzal, o mar era bastante forte por aquela época. Ben, cando calla a idea de facer o dique de Abrigo, a primeira idea era facelo empezando no Castelo de Santo Antonio, porque era de fácil conexión, había unha pena grande, estaba o cabo da Tripa, como vimos, bastante preto, e podía facerse unha liña aí, por dique de Abrigo. E a primeira idea que tiveron foi tirar o Castelo de Santo Antonio, porque sobraba. E eles pensaban que para eles sobraba. E de feito, nun xornal de cuyo nombre non quero acordar, moi potente desta cidade, fixeron campaña para tirar o Castelo de San Antón, porque sobraba para o crecemento do porto. En Esquece Monelos hai unha frase que a mí me chamou moitísima atención e que foi así, para que vexades o que pasou co porto, non? Houve un gobernador civil que dixo: se nos mandasen construir o porto petroleiro no medio dos cantóns, tiramos os cantóns. E iso foi o que fixeron co porto da Coruña durante séculos. Pode ser, e que fixeron con ele, porque dixeron, menos mal que non tiraban a dique, bueno, Castelo de Antón, menos mal que non tiraban os cantóns, pero que saibades que houve un momento que ata iso estaba cuestionando. A traducción que comentabas antes, Manuel, da opción de comer ese libro, eu tamén farei todo o posible para solucionar. Hacemos unha fronte común, entón. Sí.
sobre todo a raíz de comentario que me dixo antes aquí de comenzarnos a esto. Fai todo posible para exercer esa presión coa axuda de todos os... E hai que saber unha palabra, esa axuda. Simplemente esto de acuerdo con la universidad, que es una cuestión de iglesia y sectores primarios, pero sin embargo... Con España por lo medio, ¿no? Depende, que mira. Por ejemplo, hay momentos en que zonas nuevas de Coruña tienen nombres, como llaman así, de sitio normalizado, como Ronda de Neira, Ronda de Cero, Torrillo, que... Y a mí me gustaría saber si tú sabes cuál es el criterio ahora de renombrar los nombres de sitios, porque hay sitios que son relativamente nuevos, que son de ahí menos de 100 años, que utilizan ainda nomenclatura, digamos, anterior a urbanización, pero pues, los Rosales no. Entonces, entre los Rosales y el Torrello hay 20 años, y el Torrello sigue utilizando el mismo nombre que tiene, pero los Rosales no. Entonces, ¿cuál es el proceso? É que o proceso... Eu creo que, para mí, esta é a miña valoración como tal. Eu creo que o goberno de varias décadas que houve na Coruña tiña unha concepción moi peculiar, por decir, fascista, ou de criar un modelo completamente diferente de cidade, ¿no? Renegándole todo o que houve. E iso mostrase moitísimo no que pasou en todas as construccións que houve na súa época, non? Pasa co Rosales, pasa co Mato Grande, pasa co Fimático, pasa con Parque Europa e outros tantos que podemos citar, non? Todos quillaron un novo nome, nunca colleron o cabelo, incluso até a Domus. E iso traspasouse a poboación. Se pasa algo por a zona da Domus, a zona da Domus. Cando a zona, pois ali temos a zona das Mecas, por exemplo. Pasa algo por a zona do Obelisco Milenio, digo Milenio. Novo Mesoiro é Novo Mesoiro porque quixeron que fora Novo Mesoiro. Claro, digo, eso é evidentemente, pero eu creo que estou dicindo que, sin embargo, en outros sitios que coetáneamente foron urbanizados, non se propó... Eu penso que houve, esa foi a mínima proporción, porque mantense en Ronda de Neira, dando nome a unha avenida que non corresponde. Neira é unha liña que estaba abaixo máis. O Outeiro, que despois agradoutan unha liña que para de contar. Despois hai... O barrio chamamos agradoutan. Porque decir, non é de repente agora coño Milenio. Vai despois, un pouco máis ao lado, Calle Rúa Cambrinos, Calle Rúa Custóns, Calle Rúa San Gerardo. Entón, os topónimos mediantes, a Ramalleira, a Requetas Curva, de esa parte... Claro, non sei se hai unha pouco de reivindicación de que a partir de agora, sempre urbanizables, outros sitios urbanizables, se teña que utilizar a toponimia, non sei se na lei de normalización lingüística, do único que se fala é a toponimia geral, ou tamén se fala tamén da mesma toponimia. Segundo a lei de normalización lingüística, os topónimos urbanos corresponden aos concellos. Noutros concellos, con a ordenanza de normalización, contemplase iso. Contemplase que a denominación de rúas ou tal deberían respetar a toponimia anterior. Non, pero nas ordenanzas que en concellos instan o conceito de turno a que cando se faga unha nova rúa ou un novo barrio se intenta respetar a toponimia que había. En Botea Coruña ainda non existe esa ordenanza. Se non hai iso, é que pode pasar cousas como que a mí me parece moi bien, pero por exemplo, inaugurarse unha rúa que é Marcela e Elisa, cando podía recuperarse toponimia, non? A mí, que non estou en contra desa denominación, non? Pero eu creo que podría haber 50 ou 100 rúas máis para cambiar o nome, que poñerlle a unha que, por exemplo, era San José de Fora ou fose... Debemos de poñerme un nome a unha rúa chamada Mauro Silva. Son deportivista. No, pero é unha cuestión que... E o celebramos todos, todos. É unha cuestión que levamos toda a vida a Coruña. E evidentemente na lei non é lingüística de unha cousa. Pero a nivel de virtud da toponimia non sei exactamente o que di. Creo que non di absolutamente nada.
Dicir que, primeiro, que a Xunta é a que está capacitada como órgano para regular a toponimia de todos os concellos. Para iso ten activo a Comisión de Toponimia, que funcionou durante anos e recolleu até 400.000 topónimos toda a lista. Pero chegou o Feijóo e mandou parar. E durante os últimos anos, toda a ocupación toponimia que había en Galicia, es decir, a Concello que tiñan registrados 4.000 ou 5.000 topónimos, pero na Comunidade temos registrados 59, non? Aquí nunca se fixe tampouco se quiso facer en la Xunta, porque non me compensou. Que agora como faz para recoller todo iso? É un traballo bastante máis complicado que pero bueno, a toponimia dos concellos recoller su novo, pero dentro das rúas, quen está por lei, que ten a capacidade de facer o propio concello. E iso está de quen este gobernando. Hai unha lei de 1998, a lei de entidades locais, que establece con toda clareza de 1988, con toda clareza que as entidades locais, por tanto, concellos de diputación, no que respeita ao uso da lingua, ten que determinar. Eso existe, pasa que aquí a legislación pois é algo menos. É o que decía antes, o anterior alcalde estivo 20 anos sin cumprir unha lei. Sin embargo, é a realidade de lo que tamén, y ves que no tienes ningún tipo de esperanza ahora de que cambie nada en ese sentido. No sé. Mira, non hai ninguna xente, ni siquiera, non entendo que deixan de mover que estén interesados, pero non hai ninguna xente que realmente poida mover eso. Claro, No, eu non me vexo, todo o contrario, eu creo que hai un movimento de recuperación toponimia na Coruña importante, e de feito as historias de toponimia, cando se conta por aí, a xente recibe moi ben, porque é o noso pasado. Que pasa? Outra cousa é que dende as institucións se faga algo, e un tema que non interesa. O concello é un conflito que algunos ven que é un conflito que non queremos ter na xenda. A pouco que te movas xa van saindo outro bando un pouco Eu penso que aquí é o problema de espera de cambiar as placas, se estou gobernando cambiar as placas pouco, que? Se va pouquinho a pouco, non tens por que facer un día a outro. Claro, colocarla a punto. O Concello non está facendo un traballo, non ergosfera en isto da cuestión do regulamento de participación e eso, creo que no segundo tomo que fixo, pois son 2 tochos, creo que hai unha recuperación de lugares e nomes, non? Sí, pero está a nivel extraoficial. Non pensas facer nada con eso? Si pagan un curre e non fan nada co curre que pagan. Isto que é un concello de pago. Non entendo. A noticia que teño que están cambiando as rúas que foron aprobadas en 2009 para cambiar. A partir de aí, o que se está facendo no futuro, descoñezo. Non teño ninguna outra noticia. Conoces o tomo ese del Gosfera? Sí. O dos distritos do común, sí, o segundo ven todo unha serie. O mapa dos distritos. Eso costou cartos, non? Foi gratis. Sí. Foi un traballo de recuperación, pero que se descoñece, por certo. Dependerá da forza da xente, non? Quero decir que se cada un de nós soporta 10, debe ser os 55 somos 550, seguramente, sobre todo aqueles, pues, bueno, vamos, non? En rúas céntricas e que traducidas, pues, un disparate, non? Eu creo que se podía levar a pleno, facer unha liberación das rúas máis disparatadas, levar a pleno. Esa é unha delas. O problema de levar as cousas a pleno está en que non é a primeira vez que se leva a pleno un cambio de rúas. Non sei, e si todo o mundo vota a favor, pero como depende de ordes executivas. É que os plenos. Vamos a ver, hai, non sei, 2 ou 3 plenos, levamos como BNG a iniciativa de cambiar, de sacar de
vez Primo de Rivera de sacar Diego Delicado, que hai até 27 creo rúas que eran da dictadura e todo o mundo votou a favor, e aí seguirán até que pase este mandato o que ven e 10 mandatos máis. É dicir, claro que a cuestión non é levar as cousas a prueba moitas veces, sino que esa é unha vontade política por parte de quen goberna de facer as cousas como se teñen que facer. É que eu creo que moitas veces aquí o debate se polarizou de unha forma tan bruta no seu momento que agora calquer cousa que sea así xa vai ter unha posición por deserte, non? Xa, pero é que é normalizar a situación. Vamos a ver, unha persona que está dicindo pode cambiar o nome dunha rúa tan fácil como abrir unha instrucción desde a alcaldía e facelo, totalmente normal. No ano 2018, sí, fai, pero non se fai, non sei a que medos, non sei a que circunstancias, non entendo, non sou capaz de entender, non me entra a mí na cabeza, cando hai unha cousa que hai unha instrucción da alcaldía que é abrir o expediente, cero, 2 meses e execución. Así de claro, Puede que debe hacer unha proposta de estudo da Rúa da Coruña e que se faga realmente un estudo completo sobre a Rúa da Coruña e lugares que podo recuperar. E se te digo, o resultado da votación, unanimidade. Porque até a PP apúntase a ese carro. O PP apúntase encantado a ese carro. Aí está o seu labor de fiscalización. Correcto. Non, pero se hai outros fórmulas que se recuperaron unha naturalidade absoluta e falamos da Plaza de España. Plaza de España, que os indios se chaman Plaza de Leña e non hai problema ningún. Pero non me fixa que dicen de Plaza de España. Sigue sendo Plaza de España? Eu non digo nada, pero... Eu agora vexo moi bien a Leña cando antes se chamaban Xa, pero dice, o nome oficial sigue sendo Plaza de España. Oficiosamente chamase Campo dos Ovos, Campo da Fariña, Campo da Leña, oficiosamente, emprégase con normalidade. No nomenclato siguen os nomes oficiais que é Plaza de España, Plaza de Azcárraga, Plaza de... Porque digo, voy a levantar unha bolsiña que botar ali unhas monedas entón presentar no concepto como estrategias para que cambien a blanca. Claro. Ben, se non vou ver máis comentarios falando de ovos e de fariña para que nos quedar, entón, pois, damos por encerrado o acto.